O PSDG de Meaño desminte que as votacións do Pleno de Organización da Vila estivesen pactadas previamente. A pesar de que os populares non presentaron candidato e dous edís conservadores apoiaron aos socialistas, o voceiro do PSDG asegura que non existe ningún acordo entre ambas formacións. O acordo que todo o mundo fala, de que houve un pacto entre nós, entre o PP, entre o PSOE, realmente non existeu. O único contacto que tuvemos co PP foi a documentación que se nos mandou do Pleno pola secretaria xeral. A intervención do Concello, nada máis. A única contacto que tuvemos foi con Meaño Independente, que nos mandou un correo o día anterior dicindo que apoyáramos a modificación das comisións e máis dos órganos colexiados, no cal nós lle contestamos o día seguinte. Ese foi o único. Manuel Radio tamén negou que o seu partido estivese ideando unha moción de censura. Que nós nunca mencionamos esa palabra. Nunca, nos medios de comunicación nunca poderán haber escoitado nin lido que nós vayamos a facer unha moción de censura. Iso mellor fará o outro partido, nós non. Con dous onde vamos? O voceiro socialista asegurou que en ningún momento prepararon o pleno pensando na mancomunidade. Nós fomos a ese pleno pensando en preparalo en condicións, como preparamos todos os plenos. Nós non levamos as contas de se o PSOE va a gobernar a mancomunidade ou non. Estamos nun pueblo onde temos 2 concelleiros frente a 11, e cando presentamos a nosa candidatura o que esperábamos era que Meaño Independente presentou a 2 candidatos, o normal é que 3 apoios o recibira o candidato José Manuel e 2 do seu propio partido, Cristina. E nós, cos 2 do PSOE, empatáramos. Temíamonos que non houvese o terceiro sillón na mancomunidade. Manuel Radio continuou engadindo que dende o seu partido tampouco lle deron ningunha directriz sobre o ente comarcal. Vimos a situación que hai, comentamos ao equipo do PSOE a situación que había, deronnos liberdade para que pactáramos ou non e que tomáramos as nosas propias decisións. A mancomunidade é algo que os medios de comunicación se fixeron eco de que realmente que podía cambiar, non sei, a nós nunca nos chegou ese tipo de información. Polo momento descoñécense os motivos polos que o Partido Popular non presentou un candidato e si apoiou aos socialistas. Dende Canal Rías Baixas tentamos contactar co alcalde, pero non tivemos resposta.